Primeiro participou nos anos 60 na creación da Unión do Pobo Galego e nos 90 converteuse nun referente da Frente Popular Galega, partido polo que foi candidato á Xunta do Parlamento Europeo. Que principios o moveron por ese camiño ata o momento actual? Bueno, eu penso que Galicia é unha nación que non ten Estado e que ten dereito á súa autodeterminación, que ten dereito a ser independente, si quer, como todas as nacións do mundo. E que hai que, eu penso que hai que defender ese dereito. Unha cosa que se exercite ou non se exercite, pero defenderlo hai que defenderlo. E pois tamén penso que os seres humanos nacen iguais, non? Como di a Constitución dos Estados Unidos, todos nacen iguais, non? Os seres humanos nacemos todos iguais. Despois, a sociedade fai que existan clases sociais e seres humanos que explotan a outros. Entón, eu son dos que pensan que non pode existir a explotación do ser humano por outro ser humano. É que todos temos os mesmos dereitos, pero non só teóricos, sino prácticos e económicos tamén. O cal nos leva a algo que eu creo que é o ideal socialista, que non se cumple en ninguna parte, pero que eu creo que hai que entender que é a igualdade. A igualdade entre homens e mulleres, entre razas, entre países, entre grupos, a igualdade. Todos, si somos todos, temos os mesmos valores, os seres humanos, por tanto, a explotación non pode existir. Que relación hai entre a literatura e a política? Pois sí, como entre a vida e a política, ou como entre a arte e a política, ou sempre hai unha relación. Os que escriben desde un punto de vista filosófico, non? Hai xente que é religiosa, por caso, non é o meu caso, pero non sinto esa necesidade, por lo menos, pero sí, hai xente que se sinte religiosa, entón iso proxectase na literatura que escriben. Entón está a literatura mística, e a literatura en Galicia non existe, pero si na literatura castelán, a literatura religiosa en moi distintos matices. Outros escritores non sinten esa necesidade. Hai escritores que teñen unha maior conciencia social que outros, entón colocan os males do mundo, as injusticias do mundo, a fame, as necesidades, colocan na súa literatura. Outros non, outros están de acordo co mundo en que viven, entón pois fan unha literatura máis de evasión, que está máis na fantasía. En fin, un escritor é igual que un ser humano que non sexa escritor. Todos os seres humanos temos unha concepción do mundo que vamos formando desde pequenos a que nos facemos maiores, vamos entendendo como é o mundo, e iso, se somos escritores, escribimos, levamos a literatura, transportamos a literatura, e lle comunicamos aos nosos contemporáneos que teñan a amabilidade de lernos. A maior parte dos nosos contemporáneos non nos leen. A min, desde logo, non, nin a ninguén, porque a maioría dos seres humanos non leen un pouco. Pero, en todo caso, estamos no mundo, os escritores estamos no mundo. Como ve o presente e o futuro de Galiza e da súa lingua con situacións como a do decreto galego, tan contestado dende case todas partes? Bueno, nesta casa foi onde se construiu digamos, a doutrina da oposición ao decreto galego. Foi este manifesto. Non, este non. Este é outro manifesto, unha lingua para todos. Ora vou ver que pon ali. Unha lingua para todos? Non, ese... O mesmo que é? Sí, non, este é o das letras galegas. Agora vou ver aí outro manifesto. Entón, esta academia preparou un documento que se chama análise académica sobre as bases do decreto que prepara a Xunta, en que se opón totalmente, porque supón un paso atrás
no galego na escola e no ensino. Entón, esa é a nosa posición. A posición da Academia despois de lugar a outros posicionamentos que seguen esa mesma liña.